estarte. Ao final, Antón Fraguas decidiu cal era a súa paixón. Mamá, papá. Ti non sei nada, pero sí que creo que tamén quería pasar. Antón tamén traballou na Real Academia Galega. Este é o meu momento de brillar. Xubilouse en 1975. Eu son Rosalía de Castro. Estou aquí para dicirche que, me fuches elegido para representar as letras galegas deste ano 2019. Vai, amor. Ves como chegamos todos? Este ano homenaxeado para as letras galegas. Nicolás, o libro corrúa con un libro que se chama De Laia. Chámame Sofía, hoy vou falaros dos tres amigos. Chámame María, hoy vou
falaros Chámame Juan, teño 10 anos e vou en quinto de primaria. Hola, chámame Ana, vou en quinto de primaria e teño 11 anos. Hola, chámame Carla e vou en terceiro de primaria e teño 8 anos. Segundo de primaria. Eu vou falar deste libro onde vai Carlos e se trata de... Hola, chámame Abdu, teño 8 anos, vou en terceiro de primaria. Hola, chámame Álvaro, teño 12 anos e vou en sexto de primaria do Colexio La Milagrosa. E hoxe vou falar deste libro. Hola, chámame Alejandro, vou en sexto de primaria e teño 12 anos. colexio facemos un barrio, ponemos as flores con moito tundado. Xa chega o maio, xa chega o maio, Ninguna risa, ¿eh? Muy bien. Quietos. A nós os estudos sonos moi pesados, despois de ter clases xa estamos cansados. Pésanos as mochilas, pésanos as carteiras e morremos da risa subindo as escaleiras. este gran colexio mola mogollón. Temos profes chulos e libros un montón. Este é o noso mallo, eche moi picarrechiño, aínda que para facelo deunos moito traballiño. Os alumnos de sexto rematamos a primaria, merecemos un premio para pasar a secundaria.